Se me veñen a traer cartón, buscádenme cousas. Pero se os veñen a pedir, decidos que saí e que non sabedes cando voltaré. Pois que non imaginamos. Aí boa casualidade, minha amiga, justamente ao seu encontro. Que queremos tanta honra. É que te quería falar dun asuntillo que me anda aquí dando volta no caletre. E quería saber a súa opinión. Ai, non sabe o que ten que supón para mí ter ocasión de falar con usted. Falemos de coitado aquí mesmo. Debo dir que me guarde ben o segredo, é algo moi importante para o meu futuro. Vayamos ao Orfeo. Acaso ve vostede por aí homens de 30 máis rufos a mano dos caminos, Ve que estou máis lixeiro ca nunca. Ve acaso que preciso de carro ou de esta para me trasladar. Non teño acaso dentes de caballo. Non como 4 veces ao día. Ve vostede algún bandullo máis resistente que o meu, Que di a iso, Sí, que ten razón, que estaba trabucada. Casi. Adiante. Hai anos autorizaba a idea de casar, pero agora teño moi bons motivos para facelo. Pois, coido que faremos unha parella perfecta. Xa que vos non seredes deses maridos incómodos que gostan de pechar as súas mulleres na casa, non? Non dice nada. Confésovos que non me duraría esa vida. Min a oscuridade afoban. Eu gosto das visitas, das reunións cos amigos, dos paseos, dos xogos, dos bailes, dos regalos. Unha palabra. De todo aquelo que produce alegría e placer. Seguro que sodes feliz por meter a tocar unha muller dos meus gostos. E deixa máis que farei. Siquera coñeces os fundamentos da razón. Ui, está dando de ira, señor. Sabes o que fixeches? Un xirosismo. Que? Eu? Sí. Oi, pero señor Aristóteles, pódese saber que algo lle faz. Algo moi grave, Bobby. O que? Un ignorante. Quixos ter un razoamento trabucado, noxento, espantoso, frenemundo, execrável. E que razonamento é ese, señor? Ai, isto non tramarillo. Que hoxe o mundo vai moi a presa. Todo cambia. Con Aristóteles vivíamos mellor. Oh, estou impaciente por escoitar, señor. Ni acaso algo horrible
Ui, é probable. E se descondenado? Ui, quen sabe? Lo veremos. Ai, que rosca. Non se pode tirar nada en limpo deste maldito campo. Yo a pior é que me deixa con máis dúbidas que ao comer. Ai, teño que ver como solucioneu este meu asunto. Porque non houbo un home no mundo tan preocupado como a min, Señor, iso é cousa feita. Só ten que amosarnos a súa man, para que lle veamos o futuro e lle revelemos a súa apuesta. Ai, ai, a teles, ai, a teles. Ai, ten unha moi boa apariencia, señor. Unha moi boa apariencia. A apariencia dun home que no futuro dará moito que falar. Casará dentro de pouco tempo, señor. Dentro de pouco tempo. Casará con unha muller fermosa, señor, moi fermosa. Unha muller que será querida e amada por todos. Unha muller que lla... Quero facer amistade con vos, para intercambio de visitas, reunións e prazeres. Eu vou falar agora o que dis, mas xa tarde compre que nos vayamos. No futuro teremos ocasión de disfrutar xuntos. É que estou moi desilusionado coa idea do matrimonio. Antes de seguir adiante, vai ser mellor que trate de falar con Alcides. Hai que me conte algúns cartos, porque vale máis perder algo que arriscarse un en aventuras impropias dos meus